María, vexo que estás pasando as follas deste libro mo, con moita este ilustración libro que se titula Sendas de Ons eh, publicado polo Patito Editorial o Patito Editorial este é o primeiro pero ten unha colección que se chama Illadas que logo falará da Illa da Rousa da Illa da Toxa saca, sacarán máis títulos pero o primeiro este, Sendas de Ons é que fan xuntan a un escritor ou escritora e a un ilustrador ou ilustradora e cada un encárgase da súa parte. Entón, di comezas, e Anxo Sumai, que neste caso a, a escritora que que lexiron ou para facer os para, textos eso, para facer os textos da Illa de Ons pois primeiro vai contando vai che falando de, bueno, primeiro atopas un mapa da Illa para situarnos, porque ela vai a ir falando destes sitios entón así, ti te situando según vas lendo, sabes entón ela vai che describindo digamos que fai como unha ruta, vai andando, vai contando todo, e cando ela remata, entón, neste caso, comeza Pablo Rosendo, que é o ilustrador, que é o ilustrador e vai facendo, pois, eso, unhas visións dos distintos moi sitios. Moi bonitas, por certo, eh? A verdade é que parece un moi seito realistas, moi interesante si, si, de coñecer. Si, si, moi punto, Neste caso son as de detalle, pero serán outras. Con moito detalle. E, e sí, a verdade é sí. que A min gustoume, gustoume moito. Mira, gustame. Oh, Incluso as especies, fauna. as sí, especies sí, sí. que nos podemos atopar sí, por sí, alí, sí, sabes? Así que pois, pues, pues, moi recomendable correr eh? as illas sons e eh, ademais eh para todos, eh? Tamén sí, para sí, os nenos, sí, sí. porque así sab saberán os pa os paraísos naturais que temos que temos nesta terra, sobre todo as illas, uh -huh. que moitas veces son descoñecidas precisamente porque hai que ir en barco en elas, eh? non, non quedan mon, moi, moi, amán e moitas delas está restringido o, o aforo é bastante o aforo. tamén, sí, Si, si, si. é sí, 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 aforo, que hai moitísima xente que ás veces, porque merece a pena, día que ti podes pois pues, pues non, non, te, non non xente, te sitio, pero que... merece a pena uh -huh. coñecelas pero tamén hai que conservalas entón, si non podemos ir este a velas iremos o, O que ben. Pero a través destes libros supoño que eh acercámonos a elas, coñecemos como son e despois cando as eh no as visitemos ir. eh miraremos todo o que Anxo Sunai eh e, e Pablo, Pablo Rosendo nos nos din e nos ilustran neste libro. En este caso son sendas, sendas de Ons, pero parece ser que haberá outras máis.